bueno, moitas grazas a todos. Vamos a dar comezo entón ás sesións da mañán. As sesións da mañán compollerase de dúas ponencias, aproximadamente, bueno, 3 cuartos de hora aproximadamente cada unha, e o que si imos ter unha pausa, esperemos, agardemos, a altura das 12 menos cuarto, para volver coa segunda ponencia. O debate, se é posible, eu creo que é mellor que o teñamos, creemos que é mellor que o teñamos todo xunto ao final, despois da intervención de Antonio Rivera e cos dous poñentes en conxunto. Ben, vou presentar a Xosé Manuel Núñez Seixas, compañeiro, colega de despacho de moitos anos. Vou non presentar brevemente, é doutor en Historia Contemporánea, vou presentar brevemente porque supoño que case todos que estamos aquí xa coñecemos da súa obra e do seu traballo. Doutor en Historia Contemporánea polo Instituto Universitario de Florencia, dende 2007 catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela. En outubro de 2012 e setembro de 2017 estivo ocupando a cátedra de Historia de Europa dos séculos XIX e XX na Universidade Ludwig Maximilian de Múnich. Na actualidade, ten o cargo de vicepresidente do Consello da Cultura Galega, onde ten tamén, onde dirixe o Arquivo da Migración Galega e, evidentemente, as súas cargas docentes en moitos convites, evidentemente, se lle fan tanto na OSC como noutras institucións académicas mundiais. Dou fe de que viaxa. Algúns dos que estamos aquí tamén o sabemos. Ben, foi profesor visitante en diversas universidades europeas e americanas e a súa investigación abrangue, bueno, moitísimos temas. Os movimentos nacionalistas europeos en perspectiva comparada, nacionalismos galego, vasco, catalán, cuestión nacional na Europa entre guerras, nacionalismo español do século XX, identidades regionais, historia cultural da guerra da violencia, a migración galega cara a América nos séculos XIX e XX, historia transnacional, nacionalismos e fascismos, e unha liña que leva a cabo desde fai, entre comillas, relativamente pouco tempo, con maior intensidade, e o intercruzamento de historia e memoria na Europa do século XX, que enlaza tamén con outras temáticas que, como vedes, xa levaba desenvolvendo tamén dende fai moito tempo. Entre os seus últimos libros, bueno, Cámara de Inverno, con Javier Moreno Luzón, Os colores de la patria, Suspiros de España, galardonado, por certo, dentro deste currículo, esquecime de comentar que, evidentemente, é Premio Nacional de Ensayo tamén, é dicir, unha cousiña máis que ten por aí, con Lina Gálvez e Javier Muñoz ten o manual España en Democracia de Crítica Marcial Pons do 2017, que abarca precisamente este período. Bueno, moitas máis obras, premios, Premio Ramón Piñeiro de Ensayo 2020, premios, bueno, de maneira constante. Bueno, é abrumador o seu currículum, por lo tanto, vou tentar resumir o que puiden, o mellor é que vos deixe con el, que lle deixe falar. Vai dar a ponencia Memoria e Historia da Transición. Moi ben, moitas grazas, profesor Grandío. O meu relatorio vai ter dúas partes, se se quere, se vai centrar en nunha perspectiva xeral, nunha perspectiva global. Non vou entrar en cuestións de maior detalle que se cadra despois poden ser abordadas no debate a seguir, quer despois do meu relatorio de me sobrar tempo, senón pois no debate conxunto que teremos a final da mañá ou final da mañá de maneira consecutiva o relatorio do profesor Rivera Blanco. Primeiro vou dar unha moi pequena síntese do que eu entendo que foi a transición, para despois pasar a unha segunda parte na que exporei tamén, se se quera, a vista de paxaro, probablemente en parte superpoñéndome co que a seguir tamén contará o profesor Rivera, sobre como se viu a transición do ponto de vista histórico-político, non só do ponto de vista historiográfico, do ponto de vista das ciencias sociais, senón como iso se imbricou cos debates políticos, cos debates do que noutra historiografía se denomina cultura histórica. Ben, como é sabido, as imaxes, como sei antes, pois así o testemunhan,
A finais de 1978, a España deixara atrás o franquismo, cando menos dun ponto de vista xurídico constitucional, ou xurídico institucional. Tratábase un labor aínda incompleto que cumpriría completar mediante o desenvolvemento legislativo e normativo da lei fundamental, da Constitución, pero tamén de todas aquelas leis, incluída o desenvolvemento de Estados e autonomías que conforman o que os especialistas en dereito constitucional denominan o bloco de constitucionalidade, que moitas veces esquece que non só se trata a Constitución, senón dun conxunto de leis parellas. Por tanto, a fase álxida do que se chama a transición pasou pasar a historia, para moitos chegou o desencanto, para outros a forzada adaptación, e para outros máis, xa o sinalou antes o profesor Grandío, tal vez para a maioría, unha rápida acomodación ao que era un novo entorno institucional. É dicir, o franquismo morrera, os valores xerados, ou moitas das pautas xeradas polo franquismo, obviamente non morreran, tardaron décadas en morrer. Probablemente estean máis superadas do que pensamos, é dicir, botar de toda a culpa 40 anos despois ao franquismo tampouco non é desculpa nesta altura. En todo caso, eu comezaría cunha frase do escritor Manuel Vázquez Montalbán, quen aludiu o proceso de transición en España como unha correlación de debilidades. É dicir, que basicamente se baseou en que ningún actor era forte dabondo para impoñerse de todo, cando menos os demais. Se os reformistas do franquismo tiñan o poder, faltáballes a legitimidade política coa que encarar unha nova etapa nun contexto que estaba marcado polo que Samuel Huntington, ou dende outra perspectiva, Nikos Poulantzas, chamaron a nova vaga democratizadora, a fin das ditaduras da Europa meridional. Isto é un proceso no que en 1974, a Revolución Portuguesa, caída do réxime dos coronéis tamén, en 1974 en Grecia, en 1975, transición democrática. Isto foi a, digamos, segunda vaga democratizadora, a terceira chegaría a partir de 1979 e atinxiría a Europa oriental. Entre medias, ainda de Europa, estaban a transición das ditaduras, sobre todo do Cono Sur, en Latinoamérica. Sen dúbida, os políticos da oposición apelaban á legitimidade da súa causa, mas faltáballes, en xeral, o poder e a influencia social determinante para poder traer a democracia por si mesmos. Obviamente non era a mesma situación en Hospitalet de Llobregat que en Arzúa, nin en Vitoria que en Melide, pero se vemos o conxunto, realmente non había forza para traer a democracia por si mesmos. Para mostra un botón, o Partido Comunista falaba da folga xeral revolucionaria a declarar, e falou durante meses, anos, da folga xeral revolucionaria a declarar o día seguinte da morte de Franco, e que iso crearía unha situación, unhas precondicións para a revolución, etc. Franco morreu e ninguén declarou a folga xeral revolucionaria. Había unha clara consciencia de que non había certeza, non había forza abonda como para dar ese salto. Obviamente, ningún dos bandos que pactaron estivo plenamente de acordo co resultado final, por motivos moi diverxentes. E todos, en maior ou menor medida, tiveron que realizar concesións relevantes, e sobre todo concesións que en 1975-76 non prevían. E foi nese senso unha mudanza importante sen que se producise unha ruptura democrática, ou como se chamaba no galego daquela, unha creba democrática. Ambas as dúas partes tiveron que facer concesións mutuas. Os reformistas, os que Martín Villa chega a chamar los azules, sen con certa autoironía, pero non só, tiveron que aceptar un Estado fortemente descentralizado. Tiveron que aceptar a amnistía xeral de presos políticos, incluindo reos por delictos de sangue. Por moito que se fala agora, a amnistía non estaba pensada tanto para exculpar aos crimes do franquismo, son sobre todo precisamente para tirar da rúa a Marcelino Camacho e outros moitos. Unha plena democracia representativa, con sufraxio universal e inorgánico. Non todo o mundo estaba de acordo con isto. Mesmo grandes demócratas despois. Se vemos o que escribía, por exemplo, don Miguel Herrero Rodríguez de Miñón, no ano 72 e 75, aquilo non era exactamente unha democracia, o que el tiña en mente.
e sen excluir actores considerados a priori radicais, que eran os actores que se pensaba en 1976 que se podría excluir do xogo político. Pois as revistas, é dicir, partidos separatistas, entre aspas, o cal era un elenco moi amplo naquela altura, comunistas, pero tamén republicanos. A separación de poderes, a renuncia a declarar o estado de excepción ou medidas represivas extraordinarias, sobre todo no País Vasco contra o terrorismo de ETA, e máis unha progresiva secularización da sociedade facilitada polo novo marco político institucional. Todo iso tiveron que papar. Naturalmente, por certo, aí se va Ramón Tamames. Sabedes que estaba no PC en tempos, pero esa, algúns consideran que unha foto icónica da transición, por certo, a rolda de prensa, o Carrillo, Comité Central do PC, e se vedes o fondo, a bandeira bicolor, roja igualda. Estos xa son, vindo a Galicia, pois algunhas das mostras da colección de Miguel Gutiérrez, que despois falará o profesor Emilio Grandío. E aquí temos Felipe González, Alfonso Guerra, con eso do PSOE, e o que está á esquerda de Felipe González é Olof Palme, o líder socialdemócrata sueco. E esta é unha das fotos icónicas tamén da transición, dous exilados nas primeiras cortes, a Pasionaria, Dolores Ibarruri e Rafael Alberti. Os rupturistas, obviamente, tamén tiveron que pasar por varias concesións, como a aceptación da monarquía, aínda que constitucional, a bandeira rojigualda, cuxo escudo franquista non sería modificado ata outubro de 1981, e máis a marcha real como himno oficial, a dilución do republicanismo, algo que comezaran a morixerar por si propios antes de 1975. De feito, a renuncia ao republicanismo non foi a principal renuncia que tivo que facer, ou que tiveron que facer boa parte dos partidos de oposición. O republicanismo estaba bastante esquecido. A renuncia a toda forma de xustiza transicional, é dicir, exixir responsabilidades ás persoas comprometidas en actividades represivas baixo o franquismo, o cal incluía tamén renuncia a depurar os corpos policiais, o exército ou parte da administración do Estado, e isto non deixou de ser unha hipoteca moi pesada nos comezos da transición. A Xunta de Xefes de Estado Maior, como en certa ocasión afirmou alguén que foi ministro de Defensa e que mirou as súas actas, tive a oportunidade de consultar as súas actas, José Bono, confirmou no grupo de historiadores, había basicamente dous grupos na Junta de Jefes de Estado Maior na altura de 1979 e 80, xa non digamos 76. Había os que querían dar o golpe mañá, había os que querían dar o golpe pasado mañá. E punto. E depois Gutiérrez Mellado. A aceptación, isto tamén inclúe a aceptación dende 1977 dunha lei electoral aínda vixente, que favorecía nun principio os intereses dos reformistas do franquismo, ben como o mantemento de concellos predemocráticos ata as primeiras eleccións municipais de 1979, aspecto non baladí, é dicir, a lei electoral que temos favorece, como é sabido, provincias, sobre representa provincias menos poboadas do interior. Isto estaba pensado no comezo para que? Para que non pesasen tanto no resultado provincias moi poboadas onde tiña maioría esquerda, como podían ser Barcelona, como podía ser Valencia, como podía ser Vizcaya ou como podía ser Madrid naquela altura. E máis a persistencia dunha serie de áreas de privilexio no ámbito fiscal e educativo, sobre todo para a Igrexa Católica. O concerto de 1979, que a Igrexa Católica asínase nun momento de certa debilidade, sobre todo o poder da UCD, algo recoñecido despois por moitos ministros da UCD. Algúns fixeron renuncias moito máis específicas, a renuncia ao dereito de autodeterminación, aínda que, como tal, non se plantexaba por case ninguén naquela altura, non? Nin sequera o PNV o plantexaba, nun momento plantexaba unha cousa diferente, con unha sorte de pacto bilateral de dereitos históricos, non o plantexaban a maioría dos partidos catalanistas, e que si se plantexaba, pero para crear un Estado confederal. Tamén se renunciou a unha reforma agraria, tamén se renunciou a unha reforma fiscal profunda en sentido progresivo.
Obviamente, cada bando considerou que realizara máis concesións do que outro. Un novo inspector de Facenda conservador, antigo falanxista juvenil de familia de aboengo franquista, destinado en 1979 en Logroño, chamábase José María Aznar, vio o resultado da reforma desestabilizador en exceso radical, nunha serie de artigos que publicou na altura no xornal Nova Rioja, dando por sentado que aquilo era unha ruptura disfrazada de reforma. Niso lembraba unha afirmación de Blas Piñar, líder histórico de Fuerza Nueva, o principal partido neofranquista da transición, unha mestura de católico integrista e telepredicador, basicamente. Durante a discusión en Cortes da Lei de Reforma Política, Blas Piñar chegou a afirmar: señores, isto é unha ruptura disfrazada de reforma. Pro sindicalista Marcelino Camacho, excombatente republicano, exilado e despois fundador das Comisións Obreiras, condenado no 1967 a 9 anos de cadea, o que comezara como unha ruptura democrática converterase despois en ruptura pactada e o remate, dicía el, en ruptura astillada. No entanto, no 1978 esas hachas, esas astillas, parecían a boa parte da cidadanía española, se quere unhas folerpas, non eran tan importantes, porque non embafaban un horizonte de moderada esperanza. Quen optaron polo pacto eran conscientes desas carencias e enxergaron a posibilidade de participar na elaboración das regras do xogo do futuro sistema político democrático, máis opcións de gañar no xogo que se quedaban fora del. Pura teoría de xogos. Porén, os actores políticos gobernamentais, mesmo asumindo riscos e incertezas, foron quen de fixar o rumo dos acontecementos, foron quen de o corrixir cando consideraban preciso, tamén en función da presión dende abaixo, dende a sociedade. É dicir, o campo de xogo estaba claramente fixado. Monarquía parlamentaria, constitucional. E a monarquía non se podía cuestionar. Por qué? Porque a monarquía era a garantía da continuidade do Estado. Isto escribiu daquela, máis dunha vez, Manuel Fraga, por exemplo. Ora ben, o que foron variando eran as normas do xogo, que se o campo despois ampliouse, etc. Se o poñemos nun símil futbolístico. Pero se xogaba naquel campo. Agora, despois, a que se xogaba naquel campo, cales eran as súas medidas? Se se instauraba un bar ou varios, pois iso foi variando. Ben, nas dúas décadas seguintes, nas ciencias sociais, na politoloxía, en menor medida a historiografía do que aquí chamaríamos historiografía do mundo actual, ou que en outros lugares chaman historiografía do noso tempo, consolidouse unha interpretación optimista e benévola, se se quere, sobre a transición española. Sobre todo, era considerado un modelo de éxito, unha culminación da terceira vaga de democratización. En parte, isto tiña a ver cun feito, é que as expectativas de partida foran moi baixas. No 1975, se se bota un ollo ás crónicas dos correspondentes estranxeiros, as opinións de moitos hispanistas na altura, eran realmente poucos os que prognosticaban que a cousa se iría ben, que non se acabaría noutra guerra civil. Pesaban moitos estereótipos de outrora, é dicir, a idea de que os españois atávicamente están condenados a darse, digamos, a chimparse entre eles, por dicilo finamente. E, por tanto, a grande sorpresa de moitos observadores foráneos foi, pois mira, resulta que se apañaron. Pois mira, a pesares dos anos de chumbo no País Vasco, do recrudecemento da violencia de ETA, do terrorismo de extrema dereita, todo isto que se está estudando agora moi ben por parte de autores da Universidade do País Vasco e doutros, a pesares diso, pois estes están avanzando nun camiño democratizador, despois se incorporan a Comunidade Económica Europea e experimentan unha dinámica de crecemento económico. Por tanto, son normais, máis ou menos. Ben, na década de 1980, unha serie de autores, o chileno Carlos Uneeus, José María Maravall, Raymond Carr, vedraño hispanista, o daquela novo historiador Juan Pablo Fusi, Javier Tussell, máis tarde Santos Juliá, ben como varios politólogos estranxeiros, Hans-Jürgen Pule, Nikos Diamandouros, Richard Gunther,
José Luis Tezanos, José Ramón Montero, todos eles ollaban a transición española como unha historia de éxito, era unha success story. Era un modelo de pacto de élites que soubera afastar o que desunía esas élites, mas tamén un produto, ata certo punto, da mobilización popular en conxunturas determinadas, sobre todo entre 1977 e 1981, cando ten lugar, cando fracasa o golpe de Estado do 23 de febreiro. Cales terían sido os factores diso? Pois sinalábanse, con maior ou menor énfase, segundo os autores, pois a moderación da oposición, nomeadamente do Partido Comunista, pero tamén dos sindicatos, a procura do consenso por parte da Unión de Centro Democrático, e dice, como sabemos, a Unión de Centro Democrático era unha amalgama de sectores reformistas do franquismo, minorías liberais e democristiás que viñan do antifranquismo, algunhas delas, e, sobre todo, o que podemos chamar elites locais adaptativas. O pragmatismo dos nacionalistas periféricos, ou das correntes principais dos nacionalistas periféricos, que, ao contrario do que acontecería despois de 1979, en lugares como Yugoslavia ou outros, antepuxeran a democracia a autodeterminación, é dicir, antepuxeran a democracia ás fronteiras do demos. O papel arbitral do rei Xoán Carlos I, na altura ollado mesmo por algúns autores, estou pensando, por exemplo, a Charles Powell, como o piloto do cambio, como actor fundamental que afastou en momentos determinados o ministro continuista Arias Navarro do poder, no xullo de 76, que promoveu o reformista Adolfo Suárez, para grande desgusto de Manuel Fraga, e frenou os militares o 23F. É dicir, neses momentos determinados, o rei Xoán Carlos quizáis non falaba moito de maneira proactiva, pero que os seus silenzos influía. E isto foi visto dende unha perspectiva moi positiva por varios autores estranxeiros, dende Walter Bernecker ata o propio Paul Preston, se lemos a súa biografía ou a xeografía de Xoán Carlos I. Anterior a Botswana, hai que dicir. Bueno, estas son imaxes icónicas da transición, non son de arquivo de Miguel Gutiérrez, sobre todo esta, son a lei de amnistía. Bueno, o feito de que España superase a crise do petróleo, se incorporase á Comunidade Económica Europea no 1976, que un goberno presidido polo Partido Socialista levase a cabo unha política modernizadora, construíse un estado do benestar, con limitacións e a contracorrente do que era a tónica xeral na Europa do tempo, nos anos 80 e a época de Margaret Thatcher, a época onde Ronald Reagan nos Estados Unidos, onde se empeza a desmontar o estado do benestar. En España construíse a contracorrente, a domesticación do estamento militar dende entón. Bueno, todo semellaba ir vento en popa, había algúns nubeiros, por suposto, as altas taxas de paro estrutural, o que podemos chamar, entre aspas, o problema vasco, ETA, basicamente. A modernización socioeconómica, con todo, avanzou a grandes pasos entre 1993 e 2007-2008. Co cal, no 1995, de novo en 1998, podes apreciar un grande optimismo nas interpretacións. Varios historiadores insistiron, teimaron na interpretación positiva da transición como un éxito, como o mellor que nos podería ter acontecido, dende Santos Juliá ou ata Walter Bernecker. Hai que dicir que estes autores, o mesmo Santos Juliá recoñeceu algunha vez, había algo de autosustificación xeracional. É dicir, moitos deles foran, quizáis non protagonistas en primeira liña, pero sí espectadores da transición, participaran de moitos daqueles valores. E consideraban que, de algún xeito, a súa xeración soubera facer as cousas. Mesmo naquela altura, dende 1991, tentouse promover o modelo de transición español. Primeiro a Latinoamérica, despois a Europa do Leste. Poucos lembran que no agosto de 1991, uns días antes do golpe de Estado que contra Gorbachev, que é o que encarama a Boris Yeltsin, Felipe González estaba en Moscova e tentaba vender o modelo de transición español. Non se recibiron daquela inspiracións dos axustes co pasado recente que tiñan lugar na Argentina. O xuízo ás juntas de 1985 do fiscal Estrasera, que agora nos acaban de lembrar cinematográficamente, apenas ten un eco
realmente proactivo na prensa e na opinión pública española naquela altura. Mollábase sobre todo a Chile e queríanse exportar leccións porque se vían máis semellanzas, é dicir, no fondo, un xeneral, un exército que seguía no poder e que ia cedendo poder. Ese consenso había algunhas fendas, había algunhas excepcións. Había algúns publicistas de esquerdas, moitas veces considerados outsiders. Por exemplo, o socialista Joan Garcés, antigo dirixente do Partido Socialista do País Valencià, da Federación de Partidos Socialistas, que ten un libro onde, basicamente, o que quería demostrar era que a CIA estaba detrás de todo. É dicir, que o proceso de transición español fora teledirixido dende Washington. Ou o escritor Heleno Saña, un historiador un tanto freelance que moraba na Alemanha, que escribiu moitísimos libros. Pero só se salientou dende mediados dos 90 un factor, o esquecemento da guerra civil durante a transición, ou se quere unha mancha, unha mácula, e a falla de xustiza transicional e de política crítica co pasado ditatorial recente por parte do goberno de Felipe González. Pola contra, aínda nos 90, insistíase na modernidade, na idea de 1992 como oportunidade para o encontro de dous mundos para tentar reler o hispanoamericanismo tradicional, o que ao final foi, en certo xeito, un fiasco, etc. No 1995, a politóloga Paloma Aguilar rompeu o xeo co seu libro sobre o esquecemento da guerra civil durante a transición. A súa tese, reformistas e rupturistas decidiran de maneira consciente esquecer para poder impactar, conscientes da responsabilidade histórica de evitar unha guerra civil. Esquecemento, sen dúbida, pero certa lectura positiva. O que viña a dicir é tomaron esa lección ou asumiron esa lección do pasado para non repetilo. Foron varias na altura reaccións á tese de Paloma Aguilar, por exemplo, Santos Juliá teimou en que non se esquecera, senón que se votara ao esquecemento, se había echado al olvido. Algúns lembramos aínda ese artigo en Claves de razón práctica, é dicir, non se trata que esquecín e se está, senón que quixen esquecer, pero precisamente para conservar no fondo esa memoria e nalgúna vez poderla reactivar. Perdoar, viña a dicir, non era esquecer. E, ademais, nos primeiros anos da transición, lembraron tamén os actores, non se esquecera por parte da sociedade civil. Houbera iniciativas, dende abaixo, por exemplo, para desenterrar vítimas de fosas comuns, o que despois sería grande novidade a partir de 1999, coa Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica. Tiña claros precedentes, lugares como La Rioja e outros moitos, xa nos anos 76-77. A segunda vaga de cuestionamento das virtudes da transición, a segunda andanada, veu neste caso, dende a dereita. O fío, digamos, da cuestión vasca, despois da presentación do Plan Ibarretxe, claro, agora parece que falamos disto, pasaron 20 e tantos anos, pero o Pacto de Estella, a estrategia soberanista por parte do PNV, etc., o fío disto, a reacción fora que por parte de moitos portavoces mediáticos en Madrid e non só en Madrid, fora que se realizaran demasiadas concesións durante a transición, nomeadamente demasiadas concesións aos nacionalistas periféricos. De aí a carga, digamos, do problema vasco, as incesantes demandas catalanistas e os seus efectos sobre a falla de peche definitivo do Estado das comunidades autónomas. E a todo isto, sobre todo en 1995-96, sobre todo na segunda legislatura de Aznar, foron varios os intelectuais conservadores que insistiron en que faltaba énfase proactivo na identidade española. É dicir, a transición pagara un prezo na identidade, na falla de insistencia na identidade nacional española. Supuxera un déficit de nación. Pero tamén comezaba dende a esquerda, dende unha parte da sociedade civil, a cuestionarse a transición dende a perspectiva da falla de xustiza transicional. O xurtimento da
Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica e de outras iniciativas, a cuestión das fosas comúns, dende 2000-2001. Había impulsos globais nesta nova vaga, moi diversos. O fundamental, o caso Pinochet, no 1998, cando Pinochet fora detido en Londres como consecuencia dunha denuncia de Baltasar Garzón, as iniciativas de internacionalización da xustiza transicional, a recepción das demandas verbo dos desaparecidos no Cono Sur. Todo iso influiu sobre a creación da Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica, a énfase nos desaparecidos españois de 1936 na 45, un tema que se ignorara amplamente na opinión pública e na cultura histórica xeral. Non era que as familias ou as comunidades locais esqueceran, non era que a historiografía profesional esquecera do tema da represión, porque a historiografía profesional continuara a traballar, pero si é verdade que na cultura histórica española ese tema gozara ou desfrutara ata entón de moi escasa visibilidade. O que algúns chamaron o boom da memoria histórica, tamén polo novo énfase nela de historiografía, que non foi unha teima española, como moitas pensan, é que co século XXI comeza na historiografía europea, na historiografía mundial, a obsesión pola memoria. Comezas a falar de memoria, recupéranse clásicos ata o daquela un tanto preteridos e unha boa parte da historiografía mundial trasládase ou pon o seu foco na historia cultural, pero tamén na cuestión da memoria, a memoria da Segunda Guerra Mundial, a memoria do fascismo, a memoria do comunismo, ou do stalinismo, etc. Este boom recibiu un certo apoio mediático e político, nomeadamente do PSOE, baixo o liderado de Rodríguez Zapatero, empeñado naquela en anchear o horizonte dos dereitos civís. Todos lembramos a súa lectura do republicanismo de Petit, a idea de que había que crear un cuarto piar do Estado do Benestar, a idea de que había colectivos que precisaban recoñecemento e plena igualdade de dereitos civís, e que ata entón non se lles prestara apenas atención, o colectivo LGTB, etc., etc., e pretendíase tamén saldar unha débeda histórica. Bueno, nisto influían varios factores, algúns meramente conxunturais. Se Zapatero no 2004 desfrutase de maioría absoluta, eu creo que non teria habido lei de memoria histórica. É o máis probable. Pero, bueno, non tivo maioría absoluta, polo tanto, tivo que amoldarse. Había unha certo tacticismo electoral que xa comezara uns anos antes. O PSC fora realmente o primeiro partido dos socialistas de Cataluña o que sacara a pasear a fantasma da Guerra Civil para advertir da chegada dos conservadores ao poder. Pero tamén hai un cambio xeracional, a xeración dos netos. A idea, expresada por varios autores, de que os netos moitas veces queren lembrar o que os pais esquecen. A xeración dos netos chega a madureza, ten activismo, ten protagonismo público e quere saber. En todo caso, unha vez no poder, a interpretación foi máis restritiva, por varias razóns. Isto deu lugar á chamada Lei de Memoria Histórica, non se chama así, é unha lei de recoñecemento das vítimas da Guerra Civil e do franquismo, vítimas que tamén poden ser da violencia revolucionaria na Guerra Civil, moitas veces se esquece, pero foi un paso adiante. O pasado franquista e a Guerra Civil eran enxergados agora con ollos máis críticos dentro do movimento memorialista e por parte dunha nova xeración de historiadores e historiadoras. E a dereita mediática, pola súa banda, comezou tamén a dar a unha interpretación abertamente revisionista da Guerra Civil e do franquismo, que resucitaba os vellos moldes interpretativos do franquismo. Autores ben coñecidos, como Pío Moa, que realmente vendían viño vello, a historia da Guerra de Liberación de don Manuel Aznar, en odres novos, con outros contidos, etc. E que ten unha capacidade de chegar a novas xeracións. Os libros de don Ricardo de la Cierva, Bedraño historiador franquista ou neofranquista, xa non se vendían. Os libros de Pío Moa vendíanse. Porén, a transición seguía a ser máis ou menos respectada por uns e por outros, dende diversas perspectivas. Mesmo, máis dunha vez, a Constitución do 78, o consenso deses anos, eran vistos como un modelo oposto á política da crispación, a crispación político-memorialista do período 2001-2010. É dicir, a xeración de políticos da transición, hai que decir políticos, porque
prácticamente todos homes, era moitas veces vista como un espello negativo. Se tivésemos aqueles. Home, logo sempre houbo autores que foron por libre, ¿no? Por exemplo, un publicista asturiano, establecido en Barcelona, Gregorio Morán, que basicamente se dedicaba a dicir nos os da transición eran un desastre, de todo o mundo era un desastre, de todo un desastre. ¿No? Bueno, dende 2008-10 hai un novo impulso xeracional, a memoria recente, paralelo ao descontente social xerado pola crise económica de 2007. Movemento 15M, o xurdimento de movementos como Podemos, o auxe paralelo do independentismo catalán, o desprestixio da monarquía por escándalos de corrupción e outros dende 2012, descontente xuvenil en xeral, unha frustración clara de expectativas, a xeración mellor preparada da democracia, precisamente aqueles que puderan desfrutar do estado de benestar creado no seu momento, resulta que agora non tiñan expectativas laborais. Esta fractura xeracional, que paralela á fractura territorial e social, tamén se expresou no desapego crecente cara á monarquía e máis o paralelo aumento de popularidade da opción republicana. Unha opción republicana, a resurrección da bandeira tricolor en con moi diversos aditamentos, un claro exemplo, unha opción republicana que se asociaba agora o debezo de xustiza social e regeneración democrática, que para uns debía ser unha república confederal, para outros unha república federal, para outros mesmo unha república presidencialista. Non se sabe moi ben que está asociado ao sintagma república. E iso levou unha diferente valoración do pasado recente polos novos líderes do movimento 15M, dos aparellos a eses novos partidos de esquerda, que agora pasaron a enxergar nunha transición á democracia incompleta e inzada de pervivencias do franquismo as orixes de boa parte dos males presentes, dos males da España da segunda década do século XXI, imputáveis aos privilexios impunes, este vai ser un conceito clave, un dos moitos, impunidade, dunha caste de notables herdada do réxime franquista. Bueno, o de la casta xa pasou de moda, pero no seu momento utilizouse este termo de maneira bastante ambigua e ao mesmo tempo bastante extendida. Houbera xa primeiros embates máis intelectuais, por exemplo, o catedrático de Economía Vicens Navarro, que consideraba que o benestar insuficiente da democracia española se debía, sobre todo, ás concesións da transición. Básicamente, as elites pagaban poucos impostos, había mecanismos perversos de distribución da renda e, precisamente por iso, altas taxas de evasión fiscal e, por tanto, era imposible consolidar un estado de benestar, sobre todo un estado que tamén atendese a economía dos cuidados e non as cargase sobre unha metade da poboación, sobre as mulleres, básicamente. Dende outra perspectiva, o líder catalanista Josep Lluís Carod Rovira, hoxe bastante esquecido, xa en 2008-2009 falaba de xubilar a transición. Xubilar a transición e dar paso a un novo proceso constituinte, que, na súa opinión, a transición fora boa en recoñecer os dereitos individuais, tocaba agora dar o paso aos dereitos colectivos. Ten un libro neste aspecto, Xubilar a transición, con limiar, por certo, de Xosé Manuel Beiras, onde expresa esta idea. E niso coincidía cos que podemos chamar vellos roqueiros, é dicir, antigos activistas da esquerda, despois que seguiron diferentes roteiros, o politólogo Jaime Pastor, ou, bueno, o máis indefinible Ramón Cotarelo, que agora non sei exactamente onde está, pero, bueno, estivo en moitos sitios. Salientáronse agora os déficits democráticos herdados da transición, déficits que se arrastrarían ata agora por parte de novos expoñentes. Hai que dicir que na súa maioría non eran historiadores, nin historiadoras. Defendían os seus postulados no que podemos chamar o ensaísmo de combate. Algúns eran politólogos, ou polo menos gañábanse a vida como tales. O caso de Juan Carlos Monedero, o líder de Podemos e tamén politólogo Pablo Iglesias, todos eles opinaban que cumpría soterrar a transición, que
os nosos fillos había que contar esa transición dunha maneira diferente a como non lo contaran os nosos pais. Como non lo contaran os nosos pais. E aí incidíase outra vez nos privilexios da caste económica, da banca, das grandes empresas enerxéticas, etc., que provirían da etapa franquista. A eles uniríanse os privilexios da monarquía e a súa pervivencia como institución, herdada do franquismo, e a falla de resolución do contencioso territorial, é dicir, a idea de que había que recoñecer a autodeterminación. Invocábase, por tanto, que o que agora se chamaba réxime do 78, é dicir, a palabra réxime do 78 se encerra en si mesma unha connotación pexorativa, xa non é a democracia do 78, xa non a Constitución do 78, o réxime do 78, sucesor do réxime franquista, tiña excesivas incrustacións do franquismo no seu seo e había ser substituído por un novo proceso constituinte, se queremos, algúns falarán dunha nova institucionalidade. E ese novo proceso constituinte habería levar a unha reparación das vítimas do franquismo, a unha rehabilitación plena dos vencidos do 39, e tamén da República, agora resucitada como horizonte político. O horizonte político, se queren, polivalente. En eses debates publicísticos eran constantes as referencias a Latinoamérica, sobre todo a Argentina. Importáronse consignas e vocabularios, impunidade dos criminais franquistas ou nunca máis, a necesidade de enxuiciar os últimos responsáveis vivos da ditadura, a denominación xenocidio, etc. etc. De aquí podemos falar moito, podemos falar devagar. A toda agora, compre sinalar, ou eu suliñaría, que o influxo deses postulados sobre os achegamentos historiográficos á transición é máis ben limitado. É dicir, o ensaísmo de combate vai por unha banda, a cultura histórica, se quere, moitas veces vai por unha banda. A historiografía, eu creo que por sorte, vai por outro. Porque realmente na historiografía o que imperou dende comezos deste século ata o día de hoxe foron sobre todo os achegamentos aos protagonistas ignorados no proceso da transición, non tanto partidos políticos como movementos sociais, movementos veciñais e de bairro, reivindicacións de colectivos feministas, de colectivos LGTBQ, etc. Temas que ata finais dos 90 recibiran unha atención limitada. Fixérase moito máis historia dos sindicatos, historia dos partidos políticos, historia das elites, etc. Isto non quere dicir que estea todo sabido. Faltanos monografías sobre varios dos principais partidos protagonistas da transición, comezando unha boa monografía sobre a Alianza Popular, poñamos por caso. As monografías que existen sobre a UCD pois son manifestamente mellorables, poderíanse recometer, e así sucesivamente. Pero, en todo caso, o foco non se sitúa xa tanto na esfera do político, senón na esfera social. E tamén o papel dos lugares de memoria, o papel dos intelectuais e da contracultura, o papel das elites locais, o papel da transición local, é dicir, os concellos e deputacións. Isto probablemente non insistamos abondo, pero é que aprobase a Constitución de 1978 e os alcaldes franquistas seguen os seus cargos. E as corporacións franquistas. É certo que moitos en que se lles fixese moito caso. Pero, porque a sociedade civil sería por outro camiño. Pero en outros lugares conservaron influencia. A dialéctica simbólica entre nacionalismos e máis a reinvención dunha identidade española máis ou menos democrática son todos estes temas que o que desvelan é unha preocupación por historizar a transición, por situar, facer o noso traballo, se se quere, accedendo a fontes, entrevistando protagonistas, e situar ese debate no posible, aunque non sempre é posible, fora do debate mediático-político, o cal implica non estigmatizar a transición a priori, mas tampouco idealizala. E compre, tamén implica valorar de maneira crítica que houbo de novo e que houbo de vello, que perviviu do franquismo e que mudou. E, sobre todo, algo que eu penso importante para evitar achegamentos simplistas, heróis, traidores, hai que achegarse o contexto concreto dos actores concretos, cando tiveron que tomar decisións, que opcións tiñan. Hoxe é moi fácil reprocharlle a determinados actores porque non optaron por unha vía máis radical ou revolucionaria. Bueno, pois porque nos cuartéis había o que había, poñamos por caso.
Con iso, tamén creo que obteremos unha visión máis histórica, máis matizada, que teña conta do contexto internacional, porque seguimos, ademais, a ter unha historia da transición excesivamente ensimesmada. Poucas comparanzas con Portugal, é certo que o proceso portugués vai por outra vía, é un proceso de creba revolucionaria, non o 100%, pero sí que as ensinanzas do que pasaba en Portugal deixáronse sentir en España, moi poucos achegamentos comparados con Grecia, agora autores como Costís, Cornetis están un pouco nesa vía, bueno, algúns importantes, é dicir, Juan Carlos I, na noite do 23 de febreiro, temos en conta que sabe que o seu cuñado se tivo que marchar de Grecia, o que acaban de soterrar hai pouco, porque apoiou precisamente os golpistas. Temos poucos ou case ninguna análise comparada con Latinoamérica. En troques, Latinoamérica, o Cono Sur, foi un espello bastante influente nos debates de cultura histórica da transición, no pasado e no presente, en negativo ou en positivo. Todos sabemos a recepción, digamos, dos debates latinoamericanos sobre a xustiza transicional, pero hai outros temas que coñecemos menos. Por exemplo, o modelo dos militares españois para reconducir, entre aspas, a transición, 1980-81, tiña algúns aspectos gaullistas, bebía do pasado, pero tamén bebía das experiencias do proceso de reorganización nacional argentino, por exemplo. É dicir, moitas veces este tipo de influencias non necesariamente se guían pola proximidade xeográfica, senón pola proximidade cultural. Ben, en esas estamos, historizando a transición. Moitas grazas. Bueno, moitas grazas. Non sabía que eu tiña tal capacidade de dominio sobre o profesor Milsés. Ben, nada, se queredes, temos que parar aos cuarto para cumprir o programa, pero se queredes preguntas moi breves, 2-3 minutos, alguén que queira facela de maneira moi rápida e respostar de maneira breve. Sí. Mandas preguntas. Sí. Sí. Un momento que, senón non nos escoita. Sí, moi ben, moitas gracias. Vamos a ver, a referencia que se fixo a participación ou a participación da CIA detrás do proceso de transición. Fixo a alusión a un autor grego que parece que é o que establece un pouco esa tese, non? Cal é a opinión do conferenciante? Sobre a posible influencia da CIA. Sí. Home, a CIA acompañou o proceso, a CIA estaba informada, pero eu creo que as claves do proceso son endóxenas. Non creo nas visións conspirativas da historia. Da mesma maneira que hoxe sabemos algo, por exemplo, sobre a presenza dos servizos de información da Europa do Leste, no que puderon influir ou non nos partidos de esquerda, e tamén a súa influencia foi moi reducida. O Kremlin tampouco influiu no Partido Comunista, en Verocha, Albania, tampouco influía demasiado nas dinámicas da esquerda radical e así sucesivamente. É dicir, o 90% do que acontecía aquí tiña a ver cos equilibrios políticos internos. Outra cousa é o contexto europeu, outra cousa é que as elites políticas eran moi conscientes do que podían, daquilo que podían defender a hora de incorporar España tanto a Comunidade Económica Europea como a OTAN. Está claro, no que se recoñecerá por parte dos protagonistas, e probablemente algunha vez o poderemos documentar, pero a entrada na OTAN no 1986, o desdicirse, digamos, das promesas iniciais por parte do PSOE, tiña moito a ver precisamente coa consciencia de que se nos estaba na OTAN o camiño que lle agardaba España na Comunidade Económica Europea ia ser moito máis difícil. Pero, bueno, eso non quere dicir que alguén che dá orde. Non tens que facer isto ou senón non.
contexto que influe. Da mesma maneira que cando o PSOE renuncia ao marxismo en 1979, incluída unha renuncia a Felipe González a un congreso extraordinario. E que para ser homologável na socialdemocracia europea do seu tempo debían facer esa renuncia. Igual que o PCA fixo, que foi algo que custou moito de aceptar as bases, era renunciar a un principio que era a ditadura do proletariado no seu programa. Aceptar a bandeira roja igualda, bueno, creou bastantes resquemores, etc., pero aceptar que se quitase do programa aquilo de da ditadura do proletariado, para moitos antigos militantes do PC era moi pouco aceptable.